falar con todos. Ben sabemos todo o mundo que os estafadores non teñen escrúpulos, eh? Pero para mostra un botón, que falta de humanidade, porque estes días hai estafadores que tentan aproveitarse da traxedia vivida en Valencia coa Dina, que deixou máis de 200 persoas mortas, para poder pillar algúns datos e poder roubarlle a xente. Mirad o que está pasando, avisa a Axencia Estatal de Meteoroloxía, a AEMET. Hai estafadores que están mandando mensaxes SMS como este que estades vendo aos vosos móviles, eh? E mirade con que xogan despois do visto o que vimos, despois do que vivimos, eh? Prevese unha treboada severa na súa rexión. Prepárese e mantéñase a salvo. Descargue esta aplicación. É unha estafa. O que queren os estafadores é que piquedes nesa ligazón e que, unha vez que estedes dentro, deades os vosos datos para poder entrar nos vosos móviles ou ordenadores. A Axencia Estatal de Meteoroloxía xamais, xamais envía mensaxes aos vosos teléfonos móviles. En tal caso sería o servizo 112, o servizo de emerxencias ou outros servizos da comunidade autónoma, incluso do Goberno de España, pero xamais, Rocío, a Axencia Estatal de Meteoroloxía, así que non piquedes, de verdade. Hai que ter moito cuidado cas estafas, porque dende logo os estafadores buscan calquer recoveco que pase para meterse e dende logo sacarnos os nosos datos e os nosos cartos. Queremos falar precisamente hoxe de ciberestafas con Víctor Salgado, abogado especialista. Víctor, moi boas tardes. Hola, que tal? Boas tardes. Víctor, nos últimos días, na última semana, vimos moito que se falou de que no noso teléfono móvil, precisamente a raíz do desastre que deixou a Dina na zona do Levante, teríamos que activar unha alarma para dar permiso a que Protección Civil nos mandara avisos como, por exemplo, pois o que mandaba pola Dina, non? Claro que isto non ten absolutamente nada que ver co que estamos vendo agora, porque son avisos que nos chega directamente ao noso teléfono e non son mensaxes de texto. Efectivamente, en ningún caso va a ser un mensaje de texto, o sea, un SMS nunca será enviado, será una notificación, la envía además directamente Protección Civil y nos llega, bueno, da igual que tengamos el móvil, digamos, en silencio o no molestar, nos llega con un sonido fuerte y con un mensaje que ocupa toda la pantalla con información, insisto, de Protección Civil. AEMET nunca nos va a mandar un mensaje de este tipo, y menos por SMS. Hai que ter pouco corazón, hai que ser ben asquerosos para tentar pois estafar a xente xogando coa traxedia de Valencia. Pero, Víctor, sempre dicimos o mesmo, xogan co medo, apelan a unha treboada severa na rexión, obviamente calquera se asusta, porque todos temos as imaxes grabadas obviamente na nosa mirada, na nosa cabeza, pero temos que fixarnos sempre nesa ligazón que poñen. Se nos fixamos, neste caso pon aemet.blog, nin é .es, nin é nada oficial, verdade? Sí. Sí, efectivamente. Hay que pensar que evidentemente los ciberdelincuentes, los cuales, pues como bien decís, no tienen demasiados escrúpulos, apelan siempre a una situación de emergencia, una situación de urgencia, para que nosotros no nos fijemos precisamente en estos detalles. Lo que tenemos siempre es que pararnos un momento, fijarnos bien en los detalles, además son textos que muchas veces vienen con faltas de ortografía y, como bien comentas, ese enlace no en ningún momento va a ser el oficial, ¿no? Realmente ahí lo mejor que podemos hacer en esas situaciones es pararnos, leer bien el mensaje y, si tenemos alguna preocupación, nunca pulsar ese enlace, sino dirigirnos a otra fuente de información donde realmente podamos verificarla. Víctor, e que pasa? Que temos que facer se caemos nesta trampa e prememos a ligazón co cal pois estes estafadores quedan cos nosos datos? Bueno, desgraciadamente, si estamos en lo peor, lo que tenemos que hacer siempre es denunciar, ¿eh? Si hemos dado datos bancarios, comunicarlo a nuestro banco para que evidentemente pueda bloquear cualquier operación que se pueda producir o que se haya producido recientemente. Siempre hay un tiempo prudencial en el que estas operaciones se pueden echar atrás y presentar siempre una denuncia ante las fuerzas y cuerpos de seguridad de Estado, hasta la policía, ante la Guardia Civil, comunicando lo que ha pasado, haciendo una captura de nuestro móvil para que quede perfectamente constancia del mensaje que hemos recibido y, por supuesto, como digo, acudir a las autoridades. Caer nunha estafa deste tipo é moi doado, non é ningunha vergonza, sempre o dicimos, así que animamos a, se vos pasa, esperemos que non, que denunciedes o momento, porque é a mellor solución posible. Víctor Salgado, abogado, como sempre, un placer terte aquí en directo connosco na Hora Galega. Igualmente, un saludo.